San Cristovo de Cea é un concello da comarca do Carballiño no que gastronomía e paisaxe tornan en arte. Os veciños poden presumir de contar co Mosteiro de Oseira, monumento nacional coñecido popularmente como o Escorial Galego. A súa construción data da segunda metade do século XII e a súa igrexa, con elementos góticos e barrocos, é a parte máis importante deste conxunto. O carón do mosteiro pasa un tramo do Camiño da Prata. Procedentes de Ourense, os que pretendan chegar a Compostela teñen a seguinte parada en Castro do Zón. Xa no centro da vila, na Praza Maior, atópase a Torre do Reloxo. Esta obra do século XX servía aos panadeiros para orientarse e saber as horas exactas para enfornar e repartir o pan. Outra das xoias de Cea é a Igrexa da Saleta, un edificio de gran beleza localizado nun recinto axeitado para romarías como a de hoxe. Así comeza a festa, traballando e acarrexando co mellor pan de Cea. Bueno, benvidos á 25ª Festa a Saltación do Pan de Cea. Como sabedes, son as bodas de plata. E, bueno, estamos orgullosos de que a xente contribuya como está contribuindo, que está sendo un éxito. Estamos desbordados totalmente. Entón, hoxe, día 3 de julio, celébrase con cariño a Festa do Pan de Cea, comarca do Carballiño. Hoxe aquí ven moita xente e veñen buscar o pan. É o millor de Galicia e como este outro non hai. Manolo, o pan de Cea é indicación xeográfica protexida. Que significa iso? Iso é o único pan que en Galicia que hai con indicación xeográfica protexida, o pan de Cea. Iso é que ten unha calidade incuestionable. Sí, sí, a calidade é do mellor que hai. Como se ten que acompañar o pan de Cea? Con xamón da cañiza. Con xamón da cañiza cortado por Víctor Burgos, que tamén ten dallo seu aquel especial, con xamón da cañiza. Porque como combina o pan máis o xamón? Non hai mellor acompañado? É un maridaxe perfecto. E aparte, a xente de Cea vai vir as festas do xamón da cañiza, e na cañiza vamos ter tamén pan de Cea. Hai como unha especie de irmandade. Sí, maridaxe, un algo así especial. A ver, Nieves, que tedes aquí nos están? Pois aquí nos están, temos pan, que estamos en Cea, o típico aquí é o pan, e tamén temos aceite, que tamén é de Cea. Somos unha vila que facemos de todo, que está ali o puesto de ouro de Cea, que estaba por aquí antes Carlos, que é o que leva o ouro de Cea. E estamos aquí esperando a ver se ven máis xente, traballando como podemos e levando todo ben. E que tipo de pan temos aquí? Que tamaños hai? Temos este de un kilo 200, máis ou menos, un kilo 100. E as poixas faz outra, agora aquí non hai, a mitad deste, que pesa sobre 600 gramos. E a outra cando vai a vir? Formante o mismo. No, para aquí non ven. Ese véndese nos supermercados. Quén organiza esta festa? Organiza o Consello Regulador, co Concello de Cea, máis co patrocina a Diputación de Ourense. E que se sinte por esta festa? Bueno, sintes o amor propio do traballo que desarrollas e ao mesmo tempo o produto que estás elaborando, a zona e a fama que ten. O sea que a sangre que sirve, que ferve nas veas, e é o que nos motiva para estar dúas ou tres noites sin dormir traballando constantemente. As panadeiras de Cea, hoxe quero as saludar e dicirlle que día a día inda fajan mellor o pan. O pan de Cea é bo, xa sabemos que é moi rico, pero pa que inda sea mellor, hai que lle meter máis trigo. Panadeiras Cambeade, facedio todo de trigo, pa que non perda a fama este pan que foi tan rico. Que ten o pan de Cea que non ten outro? Pois porque se come só, é que é natural, é que é un pan dos de antes. É como é a textura, ten moita miga, máis corteza. Ten unha corteza moi dura e ten un... Bueno, é moi saboroso. E con que se pode comer o pan de Cea? Con calcar couso, tanto con doce como con salgado. Entón, a xente pode degustar o pan mollando no aceite? Sí, pode degustar o pan mollando no aceite ou solo, como queiran. Damos opcións varias. E a ti como te gusta máis? A min eu son de bocadillos. Eu son un moletiño pequeno, de como miña é panadeira, digo, mamá, faime un moletiño, metemos por dentro o que collemos, si é xamón, nocilla, o que veña. Doce, salgado, que faga fa. Efectivamente, o pan de Cea pode comer con todo. Mire, é que está a comer? Home, é un pan de Cea mollado en aceite. O aceite é especial de oliva.
É un tesouro. Home, se nos falta isto, faltanos todo. Enerxía pura. Home. Cantas panaderías participan? 14 panadeiros, somos 18 no Consello Regulador, pero hai 14 fornos os que están colaborando na festa de saltación do pan de cea. E toda esta bola de pan será para vostedes? No, vamos a compartilo aquí cos expositores. Bueno, unha boa maneira de pasar o rato traballando. Exacto. E non é a única que anda comendo pan. Hai algún que anda ca boca che? Nada, non podo falar. Porque estás con panciño. Estou non probando. Bueno, esteño probado, pero é que sabe millón, non sei por qué.